visitante primeiro. Depois eu suscribo as palabras de Anxo. Xa está todo dito. Vamos tomar algo. Como é? Cando para a música sentámonos, non? Bueno, comezamos entón. Bueno, boa tarde a todos e a todas, a ver se me dá a voz, estoy un pouco tomada. Saúdos de rigor, Corporación de Padrón, Corporación de Rianxo, presidente da Fundación Rosalía de Castro, Patrón Maior, Comisión de Festas, autoridades, bueno, Guardia Civil, Policía Local, non sei se me queda alguén máis. Bueno, amigos todos, alcalde, por suposto, graciñas por recibirnos hoxe un día destas festas da Guadalupe tan significado para as padronesas e para os padroneses, que me imagino que moitos de nós xa non é o primeiro día que vimos aquí a Guadalupe, debe ser o terceiro, pero bueno, noutro contexto distinto e pasando ben igualmente, vale? Cando vimos aquí sempre recordamos os lazos que unen Padrón e Rianxo, non? Hoxe temos a sorte de ter unha institución que non é só un home, é unha institución xa, Anxo Angueira, que comunica e é unha ponte que nos comunica a tres concellos que somos irmáns, non? Padrón, Dodro e Rianxo. O seu traballo á fronte da fundación ben coñecido, pero tamén a súa obra moi significada e eu lle agradezo que este hoxe aquí, porque cando vimos a Rianxo normalmente citamos, por suposto, os padroneses citamos a Rosalía, pero aquí tamén hai que citar outros nexos culturais que temos, como Castelao, como Dieste, como Manuel Antonio, que son autores e autoras de primeira orde para a cultura galega, e, bueno, Anxo, que ven de ser nomeado ademais académico de número, ten unha obra que xa é moi relevante, non teñas prisa en morrer para que non se fallamos o mismo recoñecemento en ele. Pero bueno, a máis disto, evidentemente, os nosos municipios comparten vínculos familiares, vínculos laborais, etc., que todos coñecemos e que fan que calquera domingo poidamos ver cantidade de rianxeiros en Padrón e que no verán, sobre todo, vexamos un montón de padroneses nas vosas praias ou no voso pobo desfrutando aquí de Rianxo. Evidentemente, teño que agradecer o recibimento que nos facedes, esta hospitalidade que nos sentimos, a verdade que nos sentimos como na casa, e que ten a súa contrapartida na Pascua Padronesa, verdade? Eu espero que tamén vos sintades moi cómodos, intentamos que así sexa, e realmente vir a Rianxo para nós é un día moi especial. E nada, non teño moito máis que engadir. Xa sabedes que Julián e eu temos moi boa relación porque compartimos profesión, temos unha boa amizade. Entón, nada máis que, aparte do agradecemento, desexarvos que este novo ano que comeza, vamos a medir os anos de Guadalupe a Guadalupe, vale? Entón, este novo ano que comeza agora sea bo para Rianxo, que os vai a todos ben e vémonos na Pascua de Padrón, de acordo? Moitas grazas. Querido alcalde, compañeros da Corporación, compañeros da Corporación de Padrón, amigos e amigas, efectivamente, non, o día de hoxe é un día especialmente señalado dentro da programación das festas, dentro dos actos institucionais que temos, porque recordamos anualmente, como tamén facemos efectivamente no marco das festas da Pascua de Padrón, recordamos eses lazos que unen aos dous concellos, o Concello de Padrón e o Concello de Rianxo, que son lazos, como señalaba Anxo, que se dan en múltiples ámbitos. No ámbito cultural, por suposto, hoxe recibíanos Castelao e Rosalía bailando, máis ou menos,
Son lazos familiares, por suposto, lazos de convivencia, somos consellos que compartimos vida social, vida cultural, que compartimos aquilo que non temos, ofrecemos praia a quen non dispón, etc. E, ademais, lazos, comentaba a mañá cunha xornalista, lazos noutra época laborais, porque olvídasenos, porque os anos ou as décadas pasan moi rápido, pero cando vimos a Padrón recordamos que a ría de Arousa comeza por ali e non hai moito tempo que os nosos antepasados, ou non tanto, incluso os nosos pais navegaban o río para pescar, para coller area, para distintas labores que sustentaron a moitas familias durante momentos moi difíciles, e tamén é importante non esquecernos dese pasado. E, por outro lado, por suposto, lazos administrativos. Esta boa sintonía que se dá non só no personal, senón tamén no ámbito dos gobernos, facilita que participemos en programas diversos de distintas materias, ou que, incluso, do punto de vista máis ordinario da xestión, tamén leve a que podamos compartir e botarnos unha man no desenvolvemento do día a día, e iso, para consellos da nosa entidade, é fundamental. Eu creo que é así, e que ademais temos que reivindicar e poñer en valor. Insisto, é un día de alegría, un día que ademais por eses lazos disfrutamos particularmente, porque podíamos vernos aquí e ter que festexar o día de hoxe e que non nos leváramos moi ben, entón, era un pouco máis complicado, temos que ir a un 12 Padrón, pero afortunadamente os lazos que se dan son lazos de amizade, e entón, ainda o festexamos con moitísimo máis contentos. Olvidouse unha cousa no caso de Anxo, porque Anxo non só une todos eses municipios que mencionaste, senón que fai pouco tamén foi declarado fillo predilecto do Consello de Asados, un recoñecemento dos seus veciños tamén, que se suma a todos os recoñecementos que tuvo ao largo deste ano, merecidos todos, pero se cadra os que xurden do máis inmediato, que son os amigos, e as amizades de toda a vida, incluso teñen un valor máis especial, e ainda os que quedan por vir, estou seguro. Entón, gracias a todos por estar aquí. Como di Anxo, que isto xa o define casi como rianxeiro. Esta semana comezamos un novo ano, vémonos aquí dentro dun ano, e vémonos entre medias na Pascua de Padrón para festexar ali o día de Rianxo como se corresponde. Moitas grazas.